Segundo vídeo con Leti Varela, creadora de contido que sempre está visibilizando a Lugo nas redes. Esta semana, co 25 aniversario da Declaración de Patrimonio da Humanidade UNESCO da Muralla Romana de Lugo, quería preguntarche, Leti, que significa muralla para ti? Pois mira, a muralla para mí, e creo que para todos os lucenses, pois é un privilexio. Ter unha muralla completa, tan bonita como a que temos, pola que podes pasear, correr, ver unhas vistas increíbles, creo que é importantísima e unha maravilla. Que veña tanta xente a vela é todo un orgullo. Lembro aquel vídeo que fixeras xusto aquí arriba na Porta de Santiago, que foi un dos teus vídeos máis virais, aínda que tes moitísimos vídeos virais, pero eu recordo ese moi especialmente. Que significou para ti aquel vídeo? Pois mira, sí, ese vídeo foi moi importante. De feito, eu, cando pensei nese vídeo, estaba como bastante incisa nese vídeo. Eu decía, teño que gravar ese vídeo, teño que gravar ese vídeo. E de feito ese día hasta chovía e dixen, non, é que teño que gravar o vídeo. E non iba por mal camiño porque fíxose viral. En ese vídeo quería transmitir que son de Lugo, máis ou menos, bueno, pues cousas de Lugo. Típicas. E certo foi que ao final moita xente referenciouse nese vídeo, comentaban, oye, pois eu tamén estou aquí en Lugo, levo tantos anos, bueno, nacín aquí, o sea, moi feliz de transmitir que somos de Lugo e que é tan increíble, porque ao final fixeron nesta muralla e a xente impactoulle moito, e a raíz dese vídeo fixen máis, non fixen tanto no Ar de Lucus como en San Froilán, e seguín facendo ano tras ano, e unha maravilla, a xente encántalle, e para min é increíble que Lugo se siga vendo. É unha pasada como impactan todos os contidos que gravamos na muralla, verdade? Sí, de feito, bueno, aparte de ese, eu seguín grabando contido en moitas zonas de Lugo, tanto na Catedral, Muralla, como outros moitos sitios, e sí, a xente gusta ese contido, quédase, e creo que ao final, bueno, que che vou decir, esta muralla é increíble, e xa solamente pues, estar e gravar encima aquí, pues, é unha maravilla. Entonces, seguiremos grabando contido en Lugo, con estas belezas que temos aquí, e nada. Pois nada, moitas grazas, Leti, por esta entrevista, que sexan moitas máis. Estamos aquí cos 3 patrimonios da humanidade de Lugo, Muralla, Camiño Primitivo e Catedral. E o dito, vémonos pronto. Vémonos pronto, moitas gracias. Moitas grazas. Biquiños. Chao.